Bueno, empezamos o pleno. A aprobación da acta anterior son as actas do día 28 de febreiro de 2023. Hai alguna... Votos a favor. O punto 2 é a dación de conta das resolucións da alcaldía que dase conta dos decretos ditados pola alcaldía dende a última sesión, cuxa copia foi entregada a cada un dos grupos políticos, numerados do 56/2003 de data 3 de febreiro de 2003 ao número 172/2023, dixen 2003, me parece, antes, de data 30 de 3 de 2023, ambos os dous incluídos. O terceiro punto son mocións, rogos e preguntas.